Esta é a segunda mesa do Encontro de Xestores Culturais do día de hoxe. Non nos vemos hai moito tempo, ainda o falaba eu cos meus compañeros e compañeras que vou a presentar agora dende a vez que estivemos antes todos xuntos no Castelo de Soutomaior, en Arcade, nun día tamén solleiro como hoxe na provincia de Pontevedra. Eu son Uxío Novo, son un courelao da Fundación Novoneira, por eso vos dixen que fixen tantos kilómetros en coche teiquí. O importante que vimos a falar hoxe son da situación actual do noso sector e das experiencias innovadoras que temos. O importante non son eu, xa decían as escrituras bíblicas falando do demo, decía, el mesallero non é importante, pero o importante do que vamos a falar e sobre todo os contertulios que teño conmigo. Pensai que, dende a última vez que nos xuntamos aquí na Asociación de Xestores Culturais, pasaron moitas cousas daquela, penso, non sei, lembro mal, pero era a terceira semana de febreiro, estábamos ainda a sair de un momento que tivo un especial impacto dentro do noso sector, que foi as últimas, a cola, a sexta ola do COVID e as restriccións que verdadeiramente incidían de xeito determinante no noso traballo. Pero, hoxe en día, que pensábamos que íbamos a estar moi ben, entre anuncios de fondos Next Generation, a recuperación económica, que sempre despois dunha crise e tal, pero o mundo nunca está en paz. Entonces agora, coa guerra da Ucraína e con todas as cousas que están pasando, ainda que hai guerras todos os tempos, en todo o tempo esta guerra nos está a incidir directamente. Vamos a falar desa situación que está a afectar, parece mentira, non? Que as guerras afecten ao sector cultural, que é o máis pacifista de todos os sectores. Pero vamos a falar directamente, mas antes quero presentarvos a quen vos vai falar, porque é bastante máis interesante que a min. Teño conmigo, por ese lado, a direita, a Emi Candal, que é a responsable de distribución de propostas culturais do Urdime. Eu non sei se sabedes, Urdime é unha das cooperativas máis preciosas, é un dos exemplos que nos permiten saber que a organización en cooperativas do noso sector, unha das cousas que temos que facer, e inda que xa hai cooperativas que son fondas realidades, unha das formas que temos de organizarnos cara ao futuro. Ela é, que isto é o que me encanta a mí dela, é matemática, é pitagórica, unha cousa, e mirai, estamos sentados aquí cunha matemática, cun filólogo e cun politólogo, e todos somos profesionais da xestión cultural. É interesante, non? En ese sentido, os campos de traballo de EMI sempre foron a responsabilidade social, o emprendemento femenino e ao cooperativismo cultural. Ou seña que se tedes algunha dúbida nese senso, ademais do que falemos agora, despois na quenda de preguntas que vai haber, porque aquí sempre hai quenda de preguntas, que isto non é un recital de Alonso Montero, vades a ter ocasión de facerllas. A súa experiencia profesional pasa polo mundo de educación nos centros de formación de mestres, de docentes, e os traballos vinculados ao INE, o Instituto Nacional de Estadística, que é unha cousa moi importante que haya xestores e grandes analistas de datos no noso sector, como se dixo antes na anterior mesa. Leva traballando en Urdime dende 2014, de onde é a directora, e fai parte activa de todas as entidades asociativas. Sempre que vaiades a unha asociación profesional, a unha asociación colectiva de defensa dos intereses, da agrupación de ordenación, ali estará Emi de Urdime. Xunto con ele está Xocas López, que é compañeiro e veciño meu en Compostela, é filólogo de formación, cursou diversos posgrados de xestión cultural e artes na Universidade Oberta de Cataluña, na Universidade de Barcelona, etc. No eido profesional desenvolveu traballos no sector privado como director de proxectos culturais e planificación estratégica desde comezos do 2000, ou seña, hai máis de 20 anos. Foi responsable do Centro de Estudos Galegos da Universidade Autónoma de Barcelona. Mantivo e mantén o activismo constante no seu barrio do Castiñeiriño, en Santiago de Compostela. E dende 2017 é o primeiro director xerente do Auditorio de Galicia, que é o organismo autónomo de cultura dependente do Concello de Santiago. Eu ainda vos direi máis, é o primeiro director xerente do Auditorio de Galicia seleccionado e elixido en base a un procedimento aberto de selección, nada que ver cos procesos de transformación digital que había antes. Para eles, eu trouxen 3 cuestións que entendo que eran da miña interese, da asociación, e agardo que señan de interese para vos tamén. A primeira cuestión que xa vos vou a lanzar, voulles ir lanzando preguntas
para que les vayan contestando, pero se en algún momento, ainda que vamos a ver unha quenda de preguntas, tedes algo que necesite dunha cuestión irrefrenable, podedes levantar a mão e matizarnos. O que vos quería decir a vos xa é que 14 días despois do noso encontro, en Arcade, comezou a guerra de Ucraína. A crise enerxética europea, e fomos unha crise económica de inflación inflacionaria que estamos a vivir todos nós. Son as enésimas crises as que o noso sector se ten enfrontado a crise de 2008, de Lehman Brothers, a crise do COVID e agora esta crise de inflación. E é especialmente sensible, porque o noso sector sempre é especialmente sensible a todas as crises. Como a democracia tamén é sensible a todas as crises, a cultura como vanguardia dela tamén, non? Onde o primeiro se reduce o consumo privado. En todas as crises temos unha reducción de consumo privado moi grande, e en especial no cultural, porque antes hai que pagar a luz, a auga, a comida, a cesta da compra, non? E todas estas cousas. Entón, o alimento da alma sempre queda despois do alimento do corpo. Estos días, por exemplo, a rede europea de museos que se chama Nemo, que era o submarino de Xulio Verne, non só ese pececito así famoso das pelis de nenos pequenos, alertaba da necesidade dun incremento orzamentario urxente xa até final de ano para o que queda pola subida do prezo da electricidade, que nos afecta a todos os espazos culturais, tanto públicos como privados, como incluso os que teletraballamos dende casa, nos afecta de xeito especial. E tamén se demandan axudas para os custos correntes, non só de electricidade, senón de electricidade, auga, etcétera, porque todos comemos e nos duchamos todos os días, non como en Francia. O que vos quero preguntar é cal é a fotografía actual do sector que faríades dende a última vez que nos vimos naquel castelo de Arcade, do castelo de Arcade, este Pazo de Goiáns, inda recén saídos das derradeiras restriccións da anterior crise do COVID e cun verán xacobeo por diante que agora sí que está a rematar, parece, e que me fagades un análise da situación actual e o balance destes 6, 7 meses. Imos comezar por Emi. Moi ben, pois moi bo día, moitísimas grazas a todas e todos os que hoxe estades aquí, pero eu quero nomear a 3 persoas por terme convidado a estar en Boiro. A primeira, a Adriana, a xerente da asociación, por todo o traballo que fai e porque ningunha asociación o é de xeito profesional como ten que ser esta e como nace sendo, e por lo tanto temos a Adriana para cumprir ese papel. Moitas grazas por chamarme e por contar conmigo, a Carlos, o actual presidente, por botar a andar e continuar afondando en estas xornadas, en estes encontros tan importantes, e Alberto, porque o que nos recibe na súa terra hoxe, da que tanto nos fala sempre, e que hoxe nos trae este espazo estupendo. Ben, pois a verdade é que a situación nestes últimos meses e a situación, a pregunta que nos lanzas, Uxío, fíxome recordar, e agora cando decías este sector tan pacifista, este sector do que o análise de unha situación bélica, de unha situación de guerra, destas situacións de guerras nas que vivimos constantemente, agora da Ucraína e moitas outras que están sobre o terreo, que están aí moitos povos sufrindo. Recordoume aqueles anos na Facultade de Matemáticas na Universidade de Santiago de Compostela, cando o movemento da insumisión cuestionaba os exércitos e o papel que exercían sobre os povos e as guerras que daquela xa existían. E cando aquela xente do movemento antimilitarista votáramos a soñar unha noite e dixemos queremos producir, queremos que exista un poemario, e aquel poemario que se chamou Vis a Vis se uniu moitísima xente do mundo da poesía, nada máis levantar un teléfono, e hai reflexións moi interesantes aínda a día de hoxe, pois como daquel momento sucedía, a día de hoxe os movementos de crise que son constantes e nos que vivimos no noso día a día dende sempre, traen medo, inevitablemente. É dicir, o medo é algo que podemos pensar que nos paraliza como individuos, como sociedade e, polo tanto, como sector. Mais non é tanto así, porque eu pensaba estes días, pensando nesta xornada,
que está pasando coa produción e coa distribución de artes escénicas, de música, de plástica, de audiovisual en Galiza. A cantidade de produción que puidemos ver, por exemplo, este ano, antes do verán, na Feira de Teatro de Compostela, é moi importante. Produción de escénicas, de produción de danza, de artes vivas, é moi importante. Non creo que haxa unha diferencia sustancial respecto do ano 19, 18 ou 20. Eso referíndonos á parte de producción. E se nos referimos á parte de distribución, e podemos pensar que estamos en un Xacobeo e que igual eso nos influe, até esta altura de ano, de setembro do 22, o nivel de distribución, o nivel de eventos culturais, de festivais de música nomeadamente, mas tamén de programacións de escénicas, de actividades vinculadas co mundo do libro, co mundo das bibliotecas, co mundo das plásticas, do audiovisual, creo que obxectivamente é un ano moi importante nese sentido. Ten mantido niveis de contratación moi similares ao ano 19 e 20. As cifras son esas. Outra cousa que as vexamos máis situadas en grandes eventos e menos en eventos de formato máis pequeno. Mas tamén se analizamos os concellos de menos de 5.000 habitantes e por a chegada de fondos directamente dirixidos a esas poboacións, veremos aí programacións, eventos, actividade cultural vinculada con patrimonio, vinculada en algúns casos que chega da man do turismo, das áreas de turismo. Ben, polo tanto, é un pouco contradictorio. Igual isto o víamos xa na mesa anterior, non? Temos unha situación que obxectivamente nos podería estar colocando en unha situación de recesión, de medo, de, polo tanto, contención, polo que sinalabas antes, Uxío, a contención do gasto das familias, das persoas, mais, por outro lado, aí está, aí continúa o sector, aí continúa a profesión, buscando a fórmula, non? Excavando, buscando financiamento e buscando que eses espacios e que ese público teñan acceso a esa cultura na que creemos e, polo tanto, a que demandamos a súa existencia. Creo que en boa parte, é conseguido porque o sector así o exixe, vale? E, polo tanto, tensa a situación para manter esos niveis de programación, de existencia cultural no territorio, mas a realidade é que estamos vivindo en isto e agora. Decía antes que poderíamos pensar que isto sucede aquí porque estamos en Xacobeo, porque o temos falado moitas veces nestes últimos meses, igual vivimos unha burbulla porque o Xacobeo de 2 anos seguidos supón. Ben, eu a semana pasada cadrei en Compostela nun encontro da economía social, na que había representación de todo o Estado, e falando precisamente con xente de cooperativas culturais de Cataluña, decíanme que a situación en Cataluña neste verán era moi similar, é dicir, a cantidade de festivais de música, de escénicas, que en Cataluña se desenvolveron ao longo deste verán fora importante, moi importante. En algúns momentos temos argumentado que ven o teño escoitado neste verán, que ven de que, dende o 20, estábamos como agardando esa necesidade, tamén dende o punto de vista persoal, anímico, de sair, de estar na rúa, de poder participar en eses espazos comuns que moitas veces a cultura facilitamos, non xeneramos. Ben, esa pode ser un porqué. Eu quero recordar o que podemos chamar a crise anterior ou a crise continua esta, vale? Anterior, a de marzo do 20. E recordo, antes decía o Pilar, aquelas reunións durante xa o día despois do confinamento, as primeiras reunións online da Asociación de Xestoras, na que reclamábamos con absoluta celeridade a volta aos escenarios, a volta á rúa, a volta a recuperar a nosa actividade profesional, e como a finais de maio
Pois eu recordo especialmente as festas da Ascensión de Compostela, no que comezou a programación cultural aí, vale? Cos protocolos, cos dogas e os boes lidos a primeira hora da mañá de cada día e compartidos a través da asociación. Por tanto, probablemente algo ten que ver esta asociación e a capacidade de análise e de traballo en conxunto a que o que hoxe estamos vivindo teñamos a capacidade de resiliencia que igual outros sectores non teñen tanto, por poñernos tamén galóns que creo que nos ven ben. Perfecto. Moitas grazas, Emi. Xocas, Moitas que grazas. pensas dende aí? En primeiro lugar, moitas grazas polo convite, moitas grazas a todas por estardes aí observando e convídovos, evidentemente, a interromperme en calquera momento e a facer preguntas que creo que será moito máis interesante. Eu creo que non vou abandonar o pesimismo existencial de Pili Foz, porque ademais é un referente para min e tamén é unha cuestión na que habito, así que tomade con cautela estas apreciacións que fago eu, sobre todo a xente máis nova, porque igual non todo é tan negro como eu o podo pintar. Comezando con esta advertencia, coincido con Emi en moitas destas cuestións e principalmente sí que coincido nesa fase de burbulla que igual non ven provocada tanto polo Xacobeo, que sí, que en certo modo o é, pero creo que eses fondos se destinaron máis a cuestións máis derivadas con macroeventos, pero sí que existe unha burbuña que igual non víamos ata antes da crise do 2008 e que ven provocada pola recuperación da capacidade económica das administracións locais, que, como ben sabedes, no que é o investimento, no gasto liquidado en cultura, no conxunto do Estado, supoñen a maior porcentaxe de gasto a hora de gastar diñeiro público. Entón, estamos no final dun ciclo electoral que coincide coa salida da pandemia, que coincide con unha cuestión moi importante que nestes 2 últimos anos o poder utilizar os remanentes de tesourería sen límite por parte das administracións locais, entón eso impacta directamente nos recursos que as administracións locais teñen. Claro, iso sumado a estímulos de fondos europeos, estímulos por parte do goberno central, ao pouco que a Xunta poida achegarlle tamén subindo o seu orzamento, claro, está creando unha situación no de que se están mobilizando moitos recursos públicos. Tamén vos digo que eses recursos van a acabar a partir de maio do ano que ven. Así que ollo con isto. E aí está o meu pesimismo. É así, o ciclo electoral é determinante en todo o Estado español para digamos, o aumento do gasto liquidado en cultura e, consecuentemente, o seu descenso. Outra das cuestións na que impacta, na que este contexto nos vai impactar, e que a min sí que me parece o máis preocupante, os niveis de consumo cultural en todos os campos culturais de todo o mundo están asociados principalmente a 2 cuestións. A primeira, o nivel de estudios, a procedencia social e o nivel de renda. Estamos asistindo a un contexto, eu creo que xa non europeo, sino global, dunha perda aceleradísima de rendas das clases medias. Quero dicir, é unha liquidación daquilo que podería estar, digamos, que soster a idea das principais políticas culturais de democratización ou do xermen do que serían as políticas culturais. Claro, que vai acontecer con isto? Vai acontecer que vai haber moitos menos recursos privados, ou seja, que aínda
nun sistema tan dependente do público como o noso, ainda vai ser moitísimo máis dependente, porque os recursos privados, que xa son moi escasos no caso do sistema cultural galego, de repente van ser aínda peores, aínda van ser menos, e iso conlevará que se lle vai exixir novamente ao papel á administración que colla ese papel, digamos, de incentivar o mercado por outras vías. Entón, ese é a miña diagnose un pouco do sector actual e, bueno, todo isto misturado un pouco tamén con todo o que comentaban na sesión anterior, non? Con esa, digamos, co pouco desenvolvemento das políticas culturais no país, e ademais, sobre todo, non o pouco desenvolvemento, senón a non existencia de políticas culturais endóxenas. Antes falaban, por exemplo, os casos da comarcalización, etcétera, etcétera. Quero dicir, houbo casos, intentos, en moitos casos, por vontades persoais de moita xente implicada neste sector, pero que despois iso non acabaron de callar no papel e non acabaron de configurarse como unha política a desenvolver. Está moi ben isto que dis. Respecto da comarcalización, sería unha idea fantástica porque unha das grandes fallas que se ven ao longo do tempo é a falta de cooperación entre os diferentes niveles político-culturais. Entón, a comarcalización entre a administración máis preponderante que hai en políticas culturais, como ben dice Xocas, na execución é ao redor do 45% do orzamento público que se gasta en cultura municipal. Pero moitas veces hai que ter cuidado, porque isto pasa como cos equipos de normalización lingüística, pides a comarcalización e te reducen os teus 5 técnicos municipales a un comarcal. Hai que ter moito cuidado con eso. Hai que pedir a cooperación entre as diferentes gobernanzas multinivel e eu creo que unha forma, porque unha das grandes, se vos dades conta, unha das grandes problemas que vemos nesta falla, neste dragón mecánico que funciona, que son as nosas políticas culturais e que non cooperan entre esos niveles locais, provinciais, autonómicos, o estatal e incluso outros que hai, moitas veces non cooperan, con excepcións de celebrar que se producen incluso no noso propio país, e onde hai diputacións provinciais que todos coñecemos que funcionan moi ben a nivel de cooperación, tanto municipal como autonómico, como de outro tipo. Respecto a esta situación que tan claramente nos definide respecto ao fin do ciclo económico político despois de maio de 2023, e outra cousa moi importante que todos aprendemos de Alberto de Boiro cando nos fala de Malrox, que daquel ministro francés, que da preponderancia, da primacía da administración dentro do noso sector, que seña a primacía da nosa administración non quere decir que señamos un sector subvencionado, somos un sector extractivo como as canteiras de lousa da miña terra. Pensai que se cada vez que ledes as cifras actualizadas do Barómetro da Cultura Galega ou calquera dos artigos do noso compañeiro, amigo e socio Marcos Lorenzo, cando dice que nós temos máis ou menos, máis agora que menos, un 13,5% de emprego dentro de Galicia do sector cultural, máis dun 2,6% de PIB cultural dentro do país, e só un 0,8, 0,9, 1,6 agora en este último orzamento autonómico. Quere decir que se nós aportamos ao país o 2,6% do orzamento, o 3,X% do emprego e só nos o orzamento público só nos dota dun 1,6%, somos un sector extractivo como as canteiras de lousa da miña terra máis. Cales pensades que dende a administración no momento actual debe de ser as políticas contracíclicas? Cando digo contracíclicas, digo para combatir esta crise que seguramente se produce despois de maio de 2023 en col dos recursos das políticas culturais, porque estamos a percibir informacións de todo xeito contrapostas, fondos Next Generation que non pasan de Madrid a Galicia, que están negociando como nos catálogos desa fábrica de celulosa de palas, non? Que se nos dan o diñeiro, que se os outros non lo dan, etcétera, etcétera. Pola falta dun PERTE cultural, porque hai PERTES de casi
de todo tipo, pertes industrial, pertes económicos, pero non hai pertes digitais. O kit digital, que estamos todos agardando a que cheguen así os diseñadores de páxinas web a arreglarnos a vida, a apertura de diferentes programas europeos, non só os Europas Creativas, Erasmus+, que verdadeiramente agora son máis accesibles que cando comezou a traballar no primeiro Europa Creativa de gran tamaño que xestiona este home na capital de Santiago de Compostela, que xestiona Xocas, ou o fin do ano Xacobeo 22, que xa, como decía Emi, é unha cousa moi rara, porque normalmente xa sabedes que cada 7 anos salta un en orzamento polo Xacobeo. Esta vez tivemos un período mesetario, que dicen os sexólogos, de 2 anos. Entonces vamos a ter seguramente un contraciclo tamén de 2 anos. Cales pensades que deberían de ser as políticas culturais dentro dos diferentes niveles da administración, da gobernanza multinivel para o futuro? Pois eu creo que políticas culturais que respondan ao mandato constitucional da cultura como un dereito, simplemente. É dicir, se dende calquera nivel da administración se ten claro que hai que desenvolver políticas que respondan a ese mandato, a partir de aí deseñaránse as liñas necesarias para que ese mandato se execute. E para que ese mandato se execute hai que executalo a todos os niveis, é dicir, tanto nivel de produción como nivel de formación como nivel de distribución ten que estar coberto por esas políticas. E para iso elixiremos aos distintos niveis de representantes institucionais a partir de maio que ven, que deben ter nos seus programas e nas súas campañas electorais a cultura como un foco fundamental. Porque se iso non é así, se non está nas promesas electorais, non haberá liñas culturais. Se cando falamos de agora vamos a agardar a ter os novos representantes nas institucións locais, decían na mesa anterior, mellor agardamos a reunirnos a estas jornadas da FEGAM, vou a retrucar, a ver se vamos a agardar a despois de maio para atoparnos e formar aos novos alcaldes e alcaldesas. Non, eu creo que quen vai a optar a ser alcalde e alcaldesa, digo porque é a primeira convocatoria electoral que temos sobre a mesa, terá que ter presente, previo a eso, cal é o papel que vai a xogar dentro da súa proposta a cidadanía a cultura. Por tanto, eu creo que agora é o momento. O momento cada día, e agora mesmo é ese. Se non forma parte dos programas electorais cales van ser as liñas coas que van a defender o sector cada un dos representantes que teñamos a partir de maio, despois vai ser máis difícil dende o sector que o poidamos negociar. E como en calquer outro sector, exixir o nivel de coñecemento do sector suficiente para poder desenvolver políticas culturais. Porque non vou decir habitualmente, se en algunhas ocasións nos atopamos con concelleiros ou concelleiras ou alcaldes ou alcaldesas que asumen responsabilidades de áreas de cultura sen coñecemento ningún previo, sen equipo técnico, tampouco, ou a veces con equipo o que non queren escoitar, con equipo técnico que non queren escoitar, estamos sempre partindo, en lugar de 0, de -5, e aí remontar en 4 anos é difícil. Cando falo de remontar, refírome a falarlle de cales son as fórmulas, de cal é a legislación vixente, de cales son os contratos polos que se rixe o noso sector. Si sempre, cada 4 anos, imos a volver a partir de aí abaixo, creo que por moito que dende a asociación soñemos con liñas de políticas culturais, porque soñámolas dende un coñecemento. Por lo tanto, creo que partir primeiro do coñecemento do mandato constitucional. A cultura é un dereito a que temos acceso, temos que ter acceso todas e cada unha de nós como cidadáns. Dende o momento que nacemos no Estado español, ese dereito ten que estar garantido como cidadáns. Como profesionais,
pois unha actriz que sae da ESAD ten que ter garantido o dereito a poder traballar dentro deste sector. E agora vou ir a outro nivel. Creo que, como Xavier, non me gusta diferenciar entre políticas e técnicas, por lo tanto, e profesionais. Creo que tamén, como sector, temos que ser conscientes dese dereito, porque moitas veces somos o propio sector, as actrices, as músicas, as técnicas, as que non somos tan conscientes de que formamos parte dunha engranaxe que ten que garantir un dereito á cidadanía. E, polo tanto, como tales, como membros dese engranaxe, temos unha responsabilidade marcada por la sacrosanta Constitución e facemos pouca referencia a ela. Igual non todas, algunhas máis que outras, pero demasiado pouca referencia. Entón, ser conscientes do papel que xogamos á hora de sentarnos nunha mesa a falar dos nosos dereitos, das nosas reivindicacións, das nosas necesidades, sitúanos en outra posición diante do político, do técnico ou da Unión Europea, de quen teñamos que situarnos, porque partimos de un nivel diferente que non é o de eu son unha creadora e disfruto moito creando, polo tanto, nada, deixame aí un espacio que me poño a crear e poño a disposición o meu coñecemento de todas e cada unha das persoas que están aquí. Ben, esa é unha fórmula, pero hai outras moitas. A todas elas temos que atopar o engranaxe, pero todas partindo de que formamos parte dun engranaxe que ten que garantir o dereito ao acceso á cultura. E vou meter unha pequena postilla. Cando falo de dereito ao acceso á cultura, creo que ningunha temos moita dúbida do dereito ao acceso á educación e que a educación é algo que está garantido. Todas as nenas e nenos, cando chegan aos 3 anos, ou creo que agora menos, teñen acceso a unha rede de centros de ensino, nadie cuestiona que eso seña así. En cambio, como sector, permitimos, en algún momento, que as distintas leis de educación, gústame moito vincular a educación e a cultura, as distintas leis de educación foran deixando a cultura fora. Escoitamos, a veces chegadas de, análises máis chegadas do norte de Europa, pero creo que cada vez máis presentes tamén aquí, a necesidade de que a cultura volva a formar parte dos currículos escolares. Mais as artes vivas non están nos currículos escolares. É dicir, a presencia da música é moi residual, a presencia das escénicas non existe, a presencia das plásticas é moi residual. Entón, creo que estamos perdendo aí un papel, un espacio moi importante, e é que ese dereito á cultura garántese facendo que todas as cidadáns que nacen neste Estado teñan garantido a posibilidade de que ao longo do seu proceso educativo entren nun teatro. E iso non sucede. Ou vexan un concerto en directo, ou visiten unha exposición. Iso vai suceder só se hai unha profa ou un profe que decide facelo, pero non hai nada que nos vincule. Co agravante de que vivimos nun país no que a Consellería de Educación e Cultura ten unha única cabeza, é unha única consellería. Por tanto, eu creo e gustaríame que nestas, como decía, promesas electorais se teña presente que o acceso á cultura é un dereito que como tal se asume dende as persoas que opten as distintas convocatorias electorais e que, polo tanto, coloque no foco que ten a importancia e que se a importancia teñen que fixar eses niveis de PIB, os niveis de traballadoras do sector, perfecto, facilitamos eses datos e aquí estamos para iso. Ten razón en ese sentido, o constitucionalismo cultural é un dos retos que ten non só nós, que só somos ese porcentaxe da sociedade, é o que dice o evasor de impostos, como o escritor de folletines latinoamericano. Vargas Llosa dice que hai que votar ben sempre. Entonces, pero é verdade que non estamos reivindicando a
non estamos reivindicando a autodeterminación cultural do noso territorio, non estamos reivindicando ningún tipo de política socialista cultural do noso territorio, non estamos reivindicando ningún rupturismo cultural no noso territorio, ni sequer estamos reivindicando simplemente o conservacionismo cultural do noso territorio, sino que estamos reivindicando dereitos constitucionales, os dereitos de acceso á cultura, de participación nela, os dereitos de acceso á educación, porque a educación cultural non o é. Se vos fixades nos níveis máis altos da nosa gobernanza multinivel cultural, deronse conta de que, pois claro, con domingos italianos como este, e ademais co alto valor engadido cultural do vídeo das sandías da señora de Italia, estánse dando conta en Europa de que claro, se ti, inda que deas unha educación básica tecnificada de tipo STEM, se non creas unha educación artística e cultural, pois empezas a fabricar fascistas. Entón, se vos dades conta, por exemplo, nos grandes programas culturais da Unión Europea, agora están comezando a facer programas de lectura inteligente de medios de comunicación, programas para formación en verificación de fake news de medios de comunicación, porque se están dando conta de que un operario, un subalterno, un traballador desta clase media que se está a extinguir, que decía Xocas, se non ten determinada educación cultural, pódese fascistizar e acabar coa democracia, porque ao final non hai democracia sin democracia cultural. En este sentido, eu lembro, inda penso que son novo, xa teño 41 anos, debe ser cousa do envellecemento do país, cando había estos concelleiros que eran concelleiros de cementerios e cultura iba de segundo no título, non? Que era como unha María, non? Que poñían, bueno, e ese que non ten nada, ponlle cultura, aí tal. En cambio, por exemplo, gustame moito o modelo portugués, non? Que os alcaldes sempre son os concelleiros de cultura. En isto seguro que ten máis que decir Xocas, porque en Santiago de Compostela de ser, porque ainda é a capital cultural do país, en probo vos concelleiros de cultura e tamén boas concelleiras de cultura na oposición e concentra moitas políticas culturales, concentra a administración, a maior parte da administración cultural do noso país. Deixote co embolao. Non vou falar mal da tua familia, Non fai falla. A ver, recapitulando, non, só tería boas palabras, non sabes. Recapitulando un pouco ao fío do que falaba Emi, é verdade que un dos grandes problemas digamos, das políticas culturais do país e do dereito cultural do noso país é que nin dende o Estado, nin dende os nosos gobernos se desenvolveu regulamentariamente en que consiste ou en que debe consistir este dereito que todos temos pola Constitución. Que xenera iso? Claro, xenera desregulación e xenera tamén, hai que dicilo, clientelismo, claro. Nun sector pouco regulado, onde as políticas culturais non están desenvoltas, onde non hai planificación, onde non hai unha estrategia, onde non hai a variación para ver se consiguen ou non os obxectivos, o que hai é clientelismo. Cando falabades de que ven o político de turno e di hai que facer isto, hai que facer o outro, eu creo que iso xa roza máis o clientelismo que non outra cuestión. Quero dicir, eu creo que hai que poñerlle as cousas polo seu nome. Por iso é fundamental que as políticas culturais, haxa os recursos que haxa, se desenvolvan e se clarifiquen, porque senón, e isto tamén, perdoade que poña aí un pouco o dedo na chaga, senón acabamos sendo un sector que estamos os uns contra os outros continuamente batallando por esmolas. E perdoade que diga a palabra esmolas, que son recursos para poder vivir legítimamente, non? Pero quero dicir, ao final, se as cousas non están claras nin planificadas, acabámonos todos movendo pois nunha especie de guerra continua, non? E igual non é a palabra máis axeitada. Fronte a isto, eu creo que, evidentemente, análise, diagnose, planificación e clarificación do que cada un vai facer.
nese sentido, hai que, evidentemente, que acontece? Que cando un responsable político chega a unha área como a de cultura, está, como estamos, dentro dun ámbito que é continuamente cambiante, no que aparecen novas formas, novas expresións, novas persoas ás que ya hai que garantir ese acceso, que, ademais de manter todas as lóxicas que xa tes instaladas anteriormente, atopaste con un mundo que é inabarcable para uns recursos que son limitados. Entón, iso só se consigue atender planificando a túa estratégica e sabendo que non podes atender a todo, que é imposible atender a todo. E ademais, debes facelo cunha planificación a medio prazo mínimo. Quero dicir, intentando chegar a consensos e romper a cuestión infranqueable dos ciclos electorais. E neste sentido, hai moito descoñecemento nisto, hai moito descoñecemento por gran parte da esfera política. Eu penso que, salvo moi honrosas excepcións, e ademais que se nota no seu discurso, no seo dos partidos políticos do país non se deu este debate, e os que tiveron ocasión de gobernar en tramos moi importantes ou en tramos, digamos, que fundacionais do que son as políticas culturais do país, o que se dedicaron foi a trasladar modelos de outros lugares e non crear modelos, digamos, que de políticas culturais endóxenos, baseados nas necesidades reais da poboación galega. E para iso, sobre todo, hai que romper unha lóxica que é tremendamente imperante no eido cultural e que nós mesmos tamén a temos, e eu creo que nós non somos quen de moitas veces, porque, bueno, estamos na propia voráxime, poñemos moito foco no que son as programacións, no que chamamos as programacións, no propio evento, pero ao final as programacións son instrumentos para poder chegar a un obxectivo. Quero dicir, nós o que non temos claro moitas veces é a que obxectivos temos que chegar e, sobre todo, eses obxectivos que evidentemente o gran obxectivo é o do acceso á cultura, pero eses obxectivos non os temos segmentados nin clarificados á hora digamos, de atacar o noso ámbito de influencia. Entón, iso é, pois eu creo que é unha das grandes eivas. E se se sigue esta dinámica, digamos, de importar modelos que veñen de fora, a lógica que se vai estender nos próximos anos nas políticas culturais, eu témome que máis vai ter que ver co primeiro Ministerio da Cultura que existiu no mundo, que non cunha lógica dunha cultura transformadora e piar do estado do benestar. Está moi ben que digas isto agora, que o próximo ano vai a ser así o aniversario do nacemento de Semprún, aquel ministro de Cultura e tal. É verdade, isto a administración ao final é o reflexo da sociedade que temos, entón nós temos que traballar moitas veces, non vou decir, porque sempre moi reiterado decir de xeito pedagóxico, pero todos aquí somos iguales ante a lei, que eso é o constitucionalismo cultural do que falaba de mí. Como vedes, non me equivoquei cos nosos poñentes, pero quero lanzarlles unha pregunta que decía, visto esta situación, visto estas propostas, as posibles opcións, alternativas que pode haber non só no contexto do noso sector, sino no catálogo de políticas culturais que se poden dar nun ciclo económico-político no futuro, que podedes traer da vosa experiencia de traballo directo ou de outros axentes culturais onde sexa que vedes que vos chama a atención o que están a facer como exemplos inspiradores para encetar ese futuro? Onde está esa xestión cultural intelixente e o de vanguarda hoxe que pode sobrevivir
ao marzo de 2026, onde vedes, porque a min sempre me pasa cando falo aquí, que xa vedes que falo moi diferente cando falo na Asociación de Xestores Culturais, porque para min é un espazo de liberdade onde todos nos podemos decir as cousas, onde somos todos iguales e non estamos sometidos a esta batalla de piratas, de corsarios como na Isla del Tesoro. Onde credes que están? Porque para min, tanto Urdime, que representa a mí para aquí, como a dirección de Xocas, dende esa dirección nova, transparente, de acceso competente do Auditorio de Cultura, moitos tamén dos que estades aquí e de que facedes parte conmigo e os que ainda non facedes parte, que xa despois vos paso a ficha da Asociación de Xestores Culturais, onde que vedes esos exemplos inspiradores, tanto dentro e fora de país, donde mirarnos, imitar, asimilar cousas, porque copiar, inda que compartir e copiar, como dice Simona Levi do Partido X, por onde pensades que podemos ir, en que espellos nos debemos de mirar para poder afrontar ese futuro certo que temos que ter como cultura deste país? Bueno, falaba outro día con Uxío para preparar esta xornada en este punto cal era o obxectivo da miña presencia. Me pareceme claro que o obxectivo da miña presencia aquí en este punto é falar do cooperativismo cultural, non? Como creo que sí, como exemplo inspirador, pero bueno, polo menos creo que é unha das teimas que teño tamén nos últimos anos, que é dar a coñecer o modelo. Creo que a hora de pensar e isto teño falado moitas veces cando nos visitan creadoras de distintos ámbitos en Urdime e nos veñen a preguntar, a mí gustaríame crear unha compañía de teatro, gustaríame botar a andar un grupo de música, pero como fago? Vale, aparte de compoñer, de buscar quen vai a dirixir, de buscar quen vai facer a escenografía, esa parte teño bastante clara, pero máis alá deso, a parte de xestión, a fórmula, o paraugas, no que isto, paraugas de xestión, o paraugas administrativo, ao que isto lle dou forma, cal pode ser? Bueno, pois eu vou vos falar do noso libro. En Urdime fai 10 anos, celebramos 10 anos agora, en decembro deste ano, decidimos que a fórmula na que mellor encaixábamos, éramos 3 persoas naquel momento, era a fórmula cooperativa. A verdade é que a primeira vez que nos falaron de cooperativa, bueno, evidentemente coñecíamos a unha das cooperativas e distribuidoras do país, que está aquí Nacho, Cultura Activa, compañeiros e moi colaboradores sempre, Urdime Cultura Activa, pero non moitos exemplos máis do mundo do cooperativismo cultural. Si coñecíamos moito do que ten que ver co cooperativismo agrario e gandeiro, non? Moitas veces, aínda a día de hoxe, nas administracións nos preguntan, cando poñemos a palabra cooperativa, nos mencionan o cooperativismo agrario. Como di o meu socio Xoán, cultura e agricultura temos moitas cousas en común, ademais da terminación da palabra. Por tanto, naquel momento, cando dende a Asociación de Cooperativas nos indicaron que esa podía ser unha fórmula e nos explicaron que a pedra de toque das cooperativas, por que unha cooperativa como fórmula empresarial en que se diferenciaba de outras fórmulas, de outras posibles escollas, era na fórmula de toma de decisión. As tomas de decisións nas cooperativas de traballo son asamblearias, por tanto, todas as socias reunidas en unha asamblea toman as dirección de cal vai ser a política, a liña cultural, a liña de negocio, a liña de acción que dende esa empresa se vai a levar adiante. Solo así tamén como engadido, a seguinte decisión é cal é o réxime no que vas a cotizar, e podes cotizar a través do réxime de autónomas ou do réxime xeral da Seguridade Social, vale? Así por ter dúas pinceladas das primeiras decisións que hai que, o primeiro coñecemento e a primeira decisión que hai que tomar cando se crea unha cooperativa de traballo, sexa do ámbito cultural ou de calquera outro. Unha cooperativa de traballo, como vos digo, no caso do Urdime hai 10 anos éramos 3, as persoas que a fundamos,
E, a partir de aí, o resto de persoas que, hasta 8 que somos agora mesmo, socias, que se foron incorporando á cooperativa, na maior parte dos casos, pasaron períodos, as que chegaron como colaboradoras en algún momento puntual, para traballos puntuais en momentos de máis pico de traballo, traballos ao longo de todo o ano, e finalmente a opción que sempre ten calquera persoa que traballa nunha cooperativa de traballo a solicitar a súa entrada como socia. O cooperativismo cultural forma parte, está dentro do que é o paraguas da economía social. Da economía social forman tamén parte as sociedades laborais, que hoxe está aquí Tomi de 10x10 e que despois pode contar el un pouco mellor como é a organización dunha sociedade laboral, outra fórmula de traballo tamén no sector. Falaba Alberto na mesa anterior de que viu un exemplo de precarización nas redes sociais dunha xestora este ano e agradecía esa xestora poder coller 5 días de vacacións. Eu falaba no ano 20 con moitas xestoras do ámbito privado que teñen proxectos culturais no que unha única persoa aguanta sobre os seus ombros e a súa cabeza todas as decisións, son a maioría do sector privado cultural, as autónomas e os autónomos, que en aquel momento, en marzo do 20, vían como nos replegábamos e nos quedábamos nas nosas casas e tiña que tomar todas as decisións dese momento, de si deixaba de existir como autónoma ou intentaba buscar solucións a aquelo, pero as decisións tiñas que tomar unha única persoa. Creo que, se algunha dúbida tuven en algún momento, aí vin que o proxecto, que o proceso de un proxecto deste tipo sexa colectivo é a única fórmula de evitar a precarización, porque é inevitable que en unha situación de bollanza ou de crise unha persoa sobre a que recae toda a responsabilidade de unha toma de decisións, de unha execución de decisións, de unha contratación, de todo o que supón que moitas coñecedes, levar adiante o traballo cultural dentro do ámbito privado, estou me referindo. Todo sobre unha autónoma ou un autónomo, como é, como digo, a maior parte dos casos neste país, non hai outra vía máis que a precarización e a autoprecarización, ou eu non a coñezo. Si coñezo algúns casos, pero que son experiencias moi dilatadas no tempo, de persoas que teñen moita experiencia ao longo de moitos anos e, polo tanto, creo que son máis capaces de buscar e de xestionar os tempos, os síes e os nons, vale? Pero eso en procesos moi xa de profesionais de longo recorrido, non? O cooperativismo cultural é unha fórmula cada vez máis coñecida, cada vez hai máis cooperativas e cada vez son de ámbito diferente, nomeaivos a dúas que traballamos sobre todo na distribución, pero tamén na produción de eventos, na produción de programacións de distinto tipo. Tamén existen dentro das cooperativas culturais, por exemplo, unha moi importante da que forman parte un número elevado de técnicas e técnicos de son, de iluminación deste país, que ten sede en Compostela tamén. Por tanto, é unha fórmula que posibilita, ou polo menos facilita, a non precarización, porque a toma de decisión, a búsqueda de solucións é colectiva, polo tanto, os erros que son moitos e poden ser importantes tamén son colectivos e, polo tanto, a búsqueda de como trascender a eles é conxunta e, polo tanto, eu creo que é a fórmula máis viable porque moitas veces creo que temos un problema no sector e é que un proxecto inspirador, un proxecto que poidamos denominar de boas prácticas, creo que non o pode ser dentro do ámbito profesional se non é viable económicamente e, polo tanto, se non garante que as persoas que desenvolven o seu traballo dentro del teñan condicións laborais dignas.
E se non poñemos isto sobre a mesa, non podemos falar de ideas inspiradoras, de ideas de futuro e de boas prácticas. Está moi ben. Serían ideas expiradoras porque matarían a xente que traballa nelas, non? Xocas. Sí. Eu creo que o que aconteceu no sector cultural nesta autoorganización no sector privado, eu creo que sí que é referencial, que sí que é unha mostra un pouco do que debería acontecer tamén no desenvolvemento das políticas públicas, non? Mi falaba desa analoxía co sector gandeiro, non? Pois posiblemente ese modelo de xestión pois é un modelo que lle cae especialmente ben tamén ao noso sector cultural, por diversas razóns e que ten moita analoxía con un pouso que xa existía aí, non? Cando falaba eu de crear políticas culturais endóxenas, referíame a isto. Somos un país que ten unha tremenda dispersión xeográfica con proxectos que teñen que atender a necesidades do rural e que eses cidadáns teñen o mesmo dereito ao acceso á cultura que os que viven na zona bella de Compostela. En ese sentido, temos de ser quen de artellar unhas políticas que non van valer para a cidade de Barcelona. Quero dicir que a maioría das políticas públicas das cidades do noso país foron unha traslación do modelo barcelonés dos anos 80. Entón, quero dicir, aí nese sentido, e aí sí que é verdade que tiña razón o que dicía Xavier, e recollo o fío. Penso que nós propios como xestores culturais, aínda que evidentemente na maior parte dos casos sexamos as persoas que teñen que executar esas políticas, pero sí que temos moito a dicir a hora de presionar para que se desenvolvan e a hora de asesorar no seu desenvolvemento e analizar a consecución dos seus logros e dos seus obxectivos. E neste sentido, eu creo que debería ser o paso que deberían dar as administracións, aparte do de, xa que sempre repetimos, de coordinación en certos aspectos, non pisarse, etcétera, etcétera. E sin esa planificación, caeremos outra vez na mesma dinámica salvaxe, non? Que en certo modo é un pouco esa dinámica que si, por exemplo, si caedes en sitios como Madrid, o sea, está instaurado totalmente, non? Quero dicir, son as lóxicas que imperan na grande parte das políticas culturais públicas que existen no resto do Estado e no noso entorno. Entón, eu creo que a cuestión, dende o meu punto de vista, debería ir por aí, e tamén debería ir por revisar o modelo de gobernanza das institucións culturais que deixan moito que desexar dende o meu punto de vista. Por exemplo, non tedes nada máis que ver cal é o órgano constitutivo, por exemplo, do Consello da Cultura Galega, en que medidas e como se renovan eses órganos, etcétera, etcétera. Non quero dicir, é algo que normalmente tamén nunca lle damos moita importancia, pero tamén é de vital importancia que aí haxa unha participación activa de outros sectores fora do ámbito piñeirista, por exemplo, neste caso, non? E esas lóxicas son moi difíciles de romper. Son moi difíciles de romper porque están moi instauradas e porque responden, no fondo, a lóxicas de clase. Porque, para decilo xa claramente e poñelo claramente, non deixa de ser unha lóxica de, en termos burdianos, de imposición do gusto das clases elevadas ás clases populares, non? Entón, e iso existe aí, dende o período fundacional
das políticas culturais no país. Quero dicir, nada é gratuito, porque, ainda que iso non sexa explícito, esas lógicas están aí. Pois, vede como se articulou, por exemplo, o mundo da música clásica fronte ao mundo das bandas populares, etcétera, etcétera, non? E como, que equipamentos se montaron e por que non, bueno, etcétera, etcétera, non? Cara a onde se destinan os recursos. Entón, bueno, eu creo que dende aquí debemos ser tamén proactivos nese sentido de ser unha canle de formación, de asesoramento e tamén, en certo modo, de vixía tamén para poder estar aí tanto no plano máis tamén sindical, que ten que ver tamén moito con isto, como no plano do desenvolvemento das políticas culturais. Tens toda a razón. Case non teño nada máis que decir do que acaban de decir eles, porque penso e vos estaredes de acordo comigo, e senón agora, cando abramos o turno de palabras, aunque estamos fora de tempo, e non é que eu seña Alonso Montero e que non quera escoitar aos demais, pero unha das cousas que quero sintetizar co final desto é que, como vedes, nunha asociación como esta, onde o 80% dos socios vimos dun territorio rural, porque ata Castiñeiriño é un territorio rural, moita da xente de Urdime e de Lalín, que os temos todos adoptados no Courelio, eu veño da montaña, ademais estou orgulloso de vir dela, pero como todas vos, porque Galiza é un territorio rural enteiro. Quería decir, e ademais para volver a agradecer a todo o equipo de Boiro, a toda a xente que traballa en cultura en Boiro, Adriana, pero sobre todo na persoa de Alberto, cando falaba de que, oye, cuidado, non nos toquedes as bandas de música tradicionais, non nos toquedes a cerna da alma cultural do noso país, porque aí é onde reside o procomún, e por moito que intenten convertilo en industrias creativas, aí seguirá estando, e é a nosa reserva, é a mesma reserva que a nosa lingua. Por eso, a inviabilidade da política cultural rural deste país sería afirmar a inviabilidade de Galicia. Con isto, agradecervos a escoita, e agora, inda que estamos fora de tempo, porque Adriana chamou de esquina, se tedes algunha cuestión ou queredes lanzar algo aire, é o momento, antes de que se nos enfríe o café. Darlle as gracias e pedir un aplauso para os meus dous